El me dixo, porque mira, se usted non acepta, eu ahora mismo comunico que o veñan a aprender. Que se fixo? Que todo o mundo estea pendente de que tan pronto sepamos que entran as máquinas, aquí non entran. O caso é que non viñaran os camións, non quería que entraran os camións. Os rapaces acompañándose había que dar pau, tirar pedradas, había de todo. Porque para iso naquele tempo era mellor que agora. Os de agora non saben tirar pedras, pero antes non si. Tiñamos claro que isto había que poñelo canto antes nos medios de comunicación e que a xente se enterara, porque quen podía solucionar isto era, bueno, pues son os mandos. Estaba todo o pueblo unido para isto. A resposta do pueblo, fenomenal. Se faía falta vir con escopetas, tamén se viña. Cando se quere, pois, podes.